Boas tardes a todos, benvidos ao Concello e este pleno extraordinario urxente co seguinte motivo, que é a proximidade de remate do prazo para solicitar a cancelación do plan de axuste. Bueno, primeiro temos que votar a facer unha declaración de urxencia co fin de poder celebrar este pleno extraordinario urxente. En primeiro lugar debemos someter a votación a declaración de urxencia e a súa aprobación require o quórum de maioría absoluta. A urxencia está xustificada, tal como consta na resolución da convocatoria, a proximidade de remate do prazo para solicitar ao Ministerio de Facenda a cancelación do plan de axuste deste Concello, aprobado no ano 2012 para poder acollerse ao plan de pago a proveedores. A declaración do fin de vixencia, que é o punto seguinte ao orden do día, debe comunicarse ao Ministerio antes do vindeiro 14 de maio, segundo o establecido na disposición adicional 108.8 da Lei de Orzamento Xerais do Estado para o ano 2021, que di que a vixencia do plan comunicará ao Ministerio de Facenda no seguimento do plan de axuste correspondente ao trimestre inmediato posterior á data de publicación da presente lei. E ainda, creo que é unha boa nova para o Concello e para todos os vecinos e vecinas e para todos nós. É un tema técnico e, bueno, se a señora interventora e o profesor secretario pode facer a súa intervención técnica, pois é mellor que nos explique a todos como é o asunto. Tens a palabra, sí. El viernes de la semana pasada recibí una llamada por parte del órgano de tutela del Ministerio de Hacienda indicándome que el Concello de Ortigueira cumplía todas las reglas fiscales durante los años 2017, 18 y 19 y que estaba en condiciones de solicitar la cancelación del plan de ajuste. Le expliqué un poco las circunstancias de este ayuntamiento, cómo se solicitó aquel plan, la refinanciación posterior que hubo, así como la problemática que surgió cuando por parte de la Diputación de La Coruña se establecieron una serie de planes para poder nuevamente refinanciar esa deuda. Me dijeron que estaban al tanto de todas esas circunstancias, puesto que todas las plataformas las tenemos actualizadas, entre ellas el CIC local, que es la central de información sobre riesgos. Dijeron que lo que les interesaba en estos momentos, y por eso se aprobó la disposición 108.8 en la Ley de Presupuestos, es que se cumplan las tres reglas fiscales, es decir, la regla de gasto, estabilidad presupuestaria y deuda. El ayuntamiento las ha cumplido y, por tanto, la celeridad viene por ese motivo. Llamada del viernes, trabajando desde el viernes para poder tener toda la información subida a la plataforma y a la espera de que se decida si se cancela o no. Muchas gracias. Bueno, non sei se alguna intervención ou pasamos logo a votación ou tes algún, Isabel, algún tema sobre a urxencia? No, sobre a urxencia non teño. Ana? Non, sobre a urxencia non. Valentín? Ninguna cousa. Ben, e logo vamos a facer a votación. Votos a favor da urxencia? Bueno, e sobre o fondo, máis ou menos, bueno, está todo introducido, as dúdas que pode haber. Isabel? Bueno, non vai empezar a súa intervención vostede. Entendo. É que é un tema, como dixen, un tema técnico que se tratou directamente do teu Ministerio e a intervención municipal do Concello e non é un tema de... Vale, bueno, pois entonces eu vou facer hincapé en que xa chamada o viernes pasado a nosotros, bueno, convócanos vostede o martes ontes e recibimos a información ontes tamén e hai uns informes de secretaría, de intervención. Sí que é unha boa nova, señor Muras, sí que é unha boa nova, por suposto, saber do plan de axuste, e, sobre todo, vecinos do Concello de Ortigueira. Así que vou entrar eu en materia.
sí que é unha cousa heredada da gestión política do aquel entonces Partido Popular, que había un descontrol no gasto, en obras, asfaltados, aglomeracións e todo, e aí foronse acumulando préstamos, pero concretamente deudas con proveedores, que é o que compete o plan de axuste, e eu ao recibir os informes, eu solicitei ontes pola tarde, e entendo que acabo de entrar un pouquiño en xestiona, denégaseme, non sei por qué, estou á espera de saber os motivos porque se me denegan as distintas comunicacións que o Ministerio fixo chegar ao Concello de Ortigueira referente á saída do plan de axuste. A min constame que estas comunicacións as hai desde outros anos, e explicarame porque entendo que son eu a concelleira que se me denega a información. Entonces, creo que estou no meu dereito a pedir esa documentación e non entendo tampouco que se me denega. De todas formas, eu entendo, señor Muras, que usted vai nos vender, conocendo como conozo, como un logro político seu, pero de todos é sabido que do plan de axuste saldríamos sí ou sí en abril de 2022. Pero eu vou á súa gestión que fixo vostede. Mire, teño aquí as notas de prensa que a vostede tanto lle gustan, e Ortigueira saldrá del plan de ajuste no 2019. Isto está 10/7 de 2018. Xullo de 2018. Ortigueira atópase preto de sair dun plan de axuste. Ortigueira non, pero concellos limítrofes como Cariño sí que saíu dun plan de axuste porque foi amortizando parte da súa débeda, que era o que lle estaba solicitando o Ministerio. E referente a ese plan de axuste que vostede estaba na oposición cando se votou ese plan de axuste do 30 de marzo de 2012, fai as medidas que o seguimento do plan de axuste. As medidas do plan de axuste pon a medida número 1, que é unha medida tributaria, que foi a subida do ICIO do 2005 hasta o 2004, que tamén nos subeu o Partido Popular nese momento, e que ten efectos leves e que non existe gran actividade no sector. A medida 2, isto é para captar ingresos para o Concello. Foi unha medida proposta polo Partido Popular, por iso reitero o que dixe no anterior pleno que vostede está a facer a política do Partido Popular, que foi a delegación de competencias en Diputación. Iso foi o único que se pode incrementar. A medida 3 era potenciar a inspección tributaria para descubrir hechos imponibles no gravados. Non se está aplicando esta medida. Isto levo yo dicindo eu desde como concelleira que hai que ter un control e inspección tributaria mismo disto. A medida número 4 era a correcta financiación de tasas e precios públicos. Non existe unha correcta financiación con tasas e precios públicos, é dicir, o que lle veño dito eu e o que vimos visto desde as terrazas Naire a Asparo, por poñer un exemplo. E como gastos, usted minorou simplemente minorou o gasto que se lle daba de subvención nominativa á Fundación Ortegalia, que foi de 25.000 euros. A min constame que antes o Ministerio non, por iso me gustaría a mí ver os informes do Ministerio de Facenda, que eu cando pido non é porque por un capricho, é que me gustaría saber, porque eu sei, e antes que pode ser que se cambiara con esa disposición adicional, pero a mí gustaríame velo. Non dudo para nada da gestión que fixera a través de intervención, pero antes, e además saleu en moitos medios que, e nestes plenos tamén, creo que no 2018 tamén saleu, que non se podía refinanciar porque ese traspaso de préstamo de pago de proveedores do Banco Sabadell a Diputación con un pai era para facer o mismo fin. Como dicen, témonos que alegrar porque vamos a salir dun plan de axuste, pero tamén hai que deixarlle claro aos veciños e veciñas do Concello de Ortigueira que salir deste plan de axuste
non quere dicir que vostede poida teña manga ancha para gastar. Para iso, ese plan de axuste, creáronse tres normas que van a ser o precio medio de pago, que o incumplimos porque somos morosos, e á vista vai estar o informe, se me pode dicir, o período medio de pago de marzo deste ano. Temos unha deuda con Diputación, temos 400.000 euros de deuda con proveedores. Quero dicir que para iso e para que non se volva a pasar o que xa pasou, hai unhas normas que quedaron que viñeron para quedarse, que é a estabilidade presupuestaria, a regla de gasto e o período medio de pago. Por lo tanto, o señor alcalde ten que cumplir todo iso e non pode a torera facer un gasto desmesurado, porque senón en 2 anos non sei se volveremos a estar na mesma situación ou nunha situación bastante peor. Con referente a iso, quería dicir que está moi ben, e volvo a reiterar o plan de axuste. Quero dicir que cando eu era concelleira no 2016 e ese plan de axuste foi generado polo PP, reitero, cando era concelleira no 2016 foi cando se empezou a cumprir a estabilidade presupuestaria. Desde logo, e podo dicir, se eu seguira como concelleira de Facenda, evidentemente non se traería a pleno senón que se traería no ano 2019. Pero, como vostedes saben, señor Muras, vostede votoume do grupo de goberno. Por iso, e quero reiterarles tamén aos veciños que iso que seguimos tendo unha deuda con Diputación de 1.500.000 euros aproximado, un gasto de un pago de proveedores pendiente dunhos 400.000, máis ou menos, e o período medio de pago, pois eu considero que non está basado no que se ten que ser. E despois, que máis quería dicir, señor Muras, pouco máis me queda que dicir, simplemente unha cousa. Sabe que o presupuesto son 5.900.000 euros. Non dá máis de sí. Cando un presupuesto, máis de mitad do presupuesto é gasto de personal, inversións vostede non ten, gasto corriente é o que hai, pois evidentemente para a reducción ou despide xente, ou xa me dirá que plan de aforro fai. Que, además, por outro lado, no informe de intervención, non sei onde está, pois pon que viña a poñer así que non había ningún tipo de planificación para a débeda. Entonces, señor Muras, estamos vendo a continuación modificacións de crédito. Hoxe mesmo acabamos de ver pagos de facturas do 2018. A gestión, podemos salir do plan de axuste, que sería maravilloso. Voto en falta esa documentación que eu solicitei. E a min causa-me extrañeza, que quere que lle digan, e non poño en duda, pero causa-me extrañeza que o Ministerio se poña en contacto cos miles de concellos que teña o mesmo plan de axuste, porque tamén os hai. Quero dicir, seguramente hai unha documentación solicitada de antes. Eu non pido concretamente o informe da hora, eu pido calquera tipo de comunicación que houbera co Ministerio e simplemente creo que estou no meu dereito como concelleira de ter esa documentación. Non teño máis nada que dicerle, señor Muras. Ben, moitas gracias, señor Rey. Gracias, señor alcalde. Bueno, efectivamente non tivemos moito tempo para revisar a documentación. Un pouco os criterios que di aquí o informe de intervención para salir do plan de axuste, non? Pero, efectivamente, se nos guiamos polo que di o informe de intervención, pois di que sí que se cumple cos criterios e coas regras fiscais, como decía antes a señora interventora, do apartado 4 da Lei de Presupuestos Generales del Estado do ano 2021. Por suposto, se o di a interventora, eu vou poñer en duda.
ni moito menos, non? Entón, según isto, pois cumprimos co límite de deuda, co objetivo de estabilidade presupuestaria que nos comentaba antes, coa regla de gasto e co período medio de pago a proveedores durante eses anos, non? Ese intermedio de 2017-2019. Bueno, a realidade é que este plan de axuste que ven xa do ano 2012 pois leva sendo un incordio ou ás veces tamén incluso unha excusa pois para poder facer cousas, para facer inversións, para sacar un pouco adiante este concello, non? Nosotros sempre pensamos que este plan de axuste pois que era un pouco un escrito que se fixo no seu día, pero que que se fixo un pouco para sair do paso porque a situación era complicada, pero que en realidade pois pouco ou nada axudaba ao Concello a axustarse, senón máis ben todo o contrario. O día que o informe de intervención, que prácticamente non se cumpliu ninguna das cousas que se poña aí, para o único que serviu foi para subir o imposto de construcións do 2,5 ao 4 e para impedir que se baixara o IBI, que está bastante elevado, que é un problema para moita xente, non? Nosotros cada vez que falábamos de baixar impostos sempre se nos ponía como problema pois o plan de axuste. Sin embargo, pois curiosamente no día de onte leíamos no xornal da Voz de Galicia que co que aprobamos outro día no pleno do aforro enerxético, pois que a previsión do goberno era baixar impostos, co cual, nos alegramos de que vaya cambiando un pouco esa tendencia de non baixalos. Poderíamos empezar, por exemplo, polos que xa se aprobaron en distintas mocións aquí neste pleno, como o imposto de vehículos de tracción mecánica, e se efectivamente, como parece, salimos do plan de axuste, podemos seguir polo IBI porque está tremendamente alto, é un problema que está asfixiando a moitas familias, e, por suposto, o imposto de construcións, porque con un tipo impositivo do 4%, é normal que moita xente faiga obras e non pida licencia porque prefieren arriscarse a sanción que pagar un tipo impositivo do 4%. Nosotros sempre decimos que cando se baixan impostos o que facemos é que cada un pague menos, pero que paguemos máis xente, co cual probablemente a recaudación non só non baixará, sino que subirá, pero será, compensará máis uns con outros e será algo moito máis proporcionado que o que é agora mesmo, non? En todo caso, nosotros tamén, como decía a señora Rega, nos alegramos da saída deste plan de axuste porque entendemos que será unha boa medida non só para o Concello, para o funcionamento do Concello, sino sobre todo para os veciños, porque si efectivamente, como parece, nos vamos a preocupar de revisar os impostos e baixalos, desde logo será algo bom para todos eles. E agora xa, sí que será evidentemente simplemente unha decisión política de baixalos ou non, xa non haberá ningún tipo de problema técnico para non baixalos. E nada máis. Non. Sí, gracias. Muchas gracias, señor alcalde. Eu debo ceder a palabra a Jaime, que creo que vai a defender este tema. Muchas gracias. Sí, Buenos días a todos. Efectivamente, como decían as compañeras, máis de 1.300 concellos no seu momento, este en concreto o noso en marzo do 2012 solicita que lle aproben un plan de axuste para poder endeudarse e pagar a proveedores, o cual pagamos ou non pagamos nada, caduca efectivamente o día 30 do 4 de 2022, o sea, dentro de menos dun ano finalizaría, pero mellor sair canto antes, digamos. No informe de intervención, cando as medidas de ingresos xa se explicaron, pero resumindo, unha non ten incidencia, outra non se aplica e outra non se fai correctamente. E a gran medida de aforro de gasto é disolver a Fundación Ortegalia, para aforrarse esos 25.000 euros. Medidas non me parecen, son mellorables. O período medio de pago do máximo legal son 60 días, 30 para se exponer a factura e 30 para pagar. Cal é o período medio de pago que temos actualmente? Contesta despois ao final. Dubido moito, non creo. Desde o 2017, nin o 18, nin o 19, nin o 20, nin o 21, este primeiro semestre, temos un período medio de pago entre os 60 días. Todos os anos son superiores. Por aí, penso que non cumplimos.
A Diputación seguimos debendo, eu penso que é máis de 1,5 millón de euros, non sei, non teño a cifra, pero bueno, me vale 1,5 millón de euros, eu penso que un pouco máis. Seguimos debendo cartos a Diputación. Non entendo por que nos deixan sair do plan de xuste. Falta un informe ese tamén. Eu, encantadísimo, mellor, se non hai que cumprir o primeiro medio de pago, mellor. Se non hai que pagar a deuda, ou se pagará, mellor tamén. Vale, non temos eso, un informe que se manda ao Ministerio, o cual, se o aproban eles, como ben dixo a señora Franco, se vostedes di que nos deixan sair, nós, encantadísimos. Por eso sí, dígalle ao Ministerio de Facenda que nos eliminen da relación de entidades locales por incumplimento do plan de axuste en vigor, porque figuramos que o 31 de 12 de 17 figuramos como que incumplimos o plan de axuste e exactamente por non suministrar información ao plan de axuste. Bueno, corramos un tupido velo. No 18 resulta que tampouco cumplimos o plan de axuste porque somos morosos. Perdón, a expresión. E no 19 tamén seguimos figurando na relación de entidades locales que incumplimos o plan de axuste porque seguimos sendo morosos, entre outras cousas. Vale? Entón, sin que nadie se cabre, vale, penso que a xestión económica deste Concello é moi mellorable. Sin que nadie se ofenda, que non é a miña intención, este é un tema político, non é persoal. Xa digo, estamos encantadísimos que nos deixen sair, cantantes mellor, non sei a presa que nos teñen agora, para sair agora, cando en menos dun ano saímos e o sí, vale? E outra cosa que non tenemos a presa esta é que hai uns presupostos aprobados que non ten reflexado esta saída do plan de xuste. Entón, as medidas que podemos tomar gracias a sair do plan de xuste, moitas van a estar limitadas ao ano que ven, porque non vai haber partidas específicas. Non sei se poden crear ou non. Se poderían crear? Bueno, pues, entón xa empezamos a entender un pouco máis a presa. Se pode aplicar alguna partida económica ou alguna medida podendo variar os seus presupostos. Presupostos que supostamente, non sei como faría as Promor para cobrar os 19 anos anteriores, porque se non había este presuposto non sei como fixeron para cobrar antes. Eso tampouco entendemos moito. E nada, penso que a xestión, non digo eu, o digo o Ministerio de Facenda, económica, hasta agora, por lo menos, sin que lle pareza mal a naide, nós temos que é moi mellorable. Con todo iso, o que solicitamos desde o Partido Popular é que se faga un plan financiero, un plan económico financiero, porque creo que non é necesario reactivar a economía e a demografía deste país, deste povo. Porque a maioría da xente normal non sabe se estamos nun plan de axuste, se non estamos, e importa e tres pepinos. O que sí sabe é que como baixemos de 5.000 habitantes, igual perdemos o xulgado, o facenda, e como seguimos perdendo xente, estamos afogados económicamente, é unha ruína total deste concello, e non hai, ou non vemos, ningún plan para reactivar, nin demográficamente, nin económicamente este concello. Entón, por favor, estupendo que saíamos do plan de axuste, maravillosa chamada, daremos as gracias a quen chamou, pero o que fai falla, independentemente que se saia ou non se saia dun plan de axuste, que a maioría da xente dá igual, o que necesitamos é un plan para reactivar económica e demográficamente este concello. Entón, por favor, póñanse as pilas e fagan algo, por favor. Gracias. Y gracias a vostede, Jaime. Tens unha palabra, señora interventora, se queres facer algún tipo de comentario ou aclaración sobre os temas tratados. En cuanto a los informes que solicitaste, que creo que fue ayer por la tarde cuando lo vi en gestión, se lo comenté tanto al alcalde como al secretario. El órgano de tutela no emite ningún tipo de informe. Los informes son los que salen por parte de intervención, que son los informes trimestrales de las ejecuciones trimestrales, estar al día el CIR local, la central de riesgos, las liquidaciones, el periodo medio de pago,
y los presupuestos. Toda esa información es pública, tenéis acceso a ella, y la única información que han pedido son las liquidaciones de los años 2017, 18 y 19. Sí. Le di traslado al Ministerio y les dije que no cumplíamos por dos cuestiones. Porque la refinanciación de la deuda no se hizo con fondos municipales y porque el periodo medio de pago es en estos momentos de 81 días. Toda esa información la saben, la conocen, porque está al día toda esa información en las plataformas. Pero me dijeron que no la tienen en cuenta, que lo único que pide la Ley de Presupuestos Generales del Estado son las liquidaciones de los años 17, 18 y 19, y que en esos 3 años las 3 reglas fiscales se han cumplido. Los informes se han emitido, las reglas se han cumplido, no te puedo decir nada más. No, pero a ver, yo cuando hago la instancia, que la hago en el momento en el que yo tengo la información al pleno, yo no puedo hacer 5 días antes la solicitud a vosotros de la solicitud de esos informes, ¿no? No, te quiero decir que no hay informes del Ministerio. Pero yo no digo referente a la gestión que hiciste tú. Yo y leo como concelleira deste concello, pertencente ao Grupo Mixto de Centristas, debido ao pleno extraordinario urxente que se realizará mañán 12 de maio ás 19 horas, e dado que non tivemos comisión informativa para tratar este tema, dito sea de paso, se me fai da entrega antes de dito pleno das distintas comunicacións que o Ministerio de Facenda fixo chegar ao Concello de Ortigueira referente á saída dun plan de axuste. Quero dicir, seguramente non estou dicindo que sexa vostede a que se ponxo en contacto, ou sea, é igual. No, se pusieron ellos, vale, porque quedan muy pocos ayuntamientos en España que tengan que salir del plano. Sí, pero a cuestión é que eu sei que hai algún informe do Ministerio, que eu non digo que sea puntual de data de agora, outros tipos de informe do Ministerio, consultados ao Ministerio, que digan e eu que solicito, e eu en contra da miña forma de ser, quero dicir, eu non estou cuestionando, tamén poido pensar, señora interventora, con todos os meus respetos, ao mellor quen chamou por teléfono pois era equipo de investigación. Eu, a ver, quero dicir que eu non poño en dúda, ni volvo a estar, estou de acordo, é unha boa nova e é unha boa nova e genial todos os veciños, pero unha, que se me denega a información, que non vin aínda o decreto por parte da alcaldía, pero debo ser eu, se non son eu, eres tú, Ana, o sea, que alguén non la denegan, pero como eu a pedín antes, supoño que serei eu. Entonces, tampouco, eu quero esa documentación, despois pedirei unha reunión co señor secretario e que me diga como podo solicitar ou a donde me teño que dirixir para solicitar eses informes do Ministerio. O sea, eu serei moi desconfiada e eu nas casualidades non creo, non poño en dúbida, pero cáusame extrañeza, cáusame extrañeza que un Ministerio, que quere que lle diga, se poña en contacto e non se sepa, non sei, e además pódese tamén consultar a través de intervención pois se podemos salir do plan de axuste ou non sei, además outra cousa foi o viernes, é dicir, desde o viernes vostede, señor alcalde, ca ausencia que había, non nos puido chamar a nosotros o sábado, porque además temos yo dito sempre que non temos problema ningún, non houve comisión informativa para tratar estes temas. Home, isto tan siquiera é un pouco de, non sei, de educación, máis que nada. Pero non teño máis nada que decir. Millor que... Ana, hai algún... Non. Nada máis, non? Jaime, tienes alguna cousa máis que... Non. O que nos extrañaba é que non cumplimos a débeda, non la pagamos con fondos propios, A ese respecto,
también se lo comenté y me dijo que efectivamente que había una refinanciación de la deuda con fondos que no habían sido municipales, pero que al no estar ya sometidos a ICO, al Instituto de Crédito Oficial, en el supuesto de que ahora quisiésemos hacer amortizaciones de esa deuda que ya no es financiera, que es con diputación, el Estado no tiene absolutamente ningún mecanismo para atacar al ayuntamiento para cobrar esa deuda. Es decir, no podría retenernos de la participación en tributos del Estado. Por lo tanto, no hay absolutamente ningún préstamo asociado a esos fondos ICO. Bueno, perfecto, si no, yo te digo, encantado. Les planteé todas nuestras problemáticas, pero dijeron que se había hecho esa disposición específica en esta ley de presupuestos del año 2011, ¿Qué implica? Claro. de 2021, perdón. Creo que van a facilitar. Y quedaban poucos, ¿no? Me dices, poucos Sí, concellos. quedaban pocos. A lo mejor tamén es por eso, que nos quieren dar pues, manga ancha para que al final pues, todos estemos listos, antes de la fecha. Como faltan 6 meses o 7 o... No. 9. No, un año. 30 de abril Bueno, de 22 de abril 2020. del 30 de abril de 2020. 30 de Que abril. sabíamos de todas A formas. lo mejor es para eso. Bueno, Fuera aí vamos a estar todos. vamos, creo que xa tiveron todos turno de palabras, señores. Eu non sei se no 2022 se vamos a salir, se non, depende dos criterios que tivera. Salir sin que pierda vigencia. O sea, que Depende dos criterios que tivera o Ministerio en ese momento. Eu que quero decir, por favor, eu escoitenos a vostedes todos, Sería bueno escuchar al concejal de Hacienda tamén. escoitenos a vostedes, sin interrumpiros en ningún momento, ahora teña a palabra. Aquí de hablar. Eu, parece que estamos tristes, que estamos de luto por sairnos do plan de xusto, estou contento. Moi contento. Eu creo que teria que toda a corporación municipal debe estar contenta. Dende vostede, Isabel, que empezou con isto no 2015, e durante todos eses anos estuvemos con esta situación, unha situación, bueno, como dixo no seu momento, perdada, e que, bueno, pouco a pouco fomos conseguindo seguirnos, e hoxe é o día. Hoxe é o día de, cando menos, solicitar que se nos quite o plan de axuste, e se o conseguimos, pois se ven para todos, non? Pero, bueno, eu que quero decir é simplemente que estou contento de que se nos dese este paso. En ningún momento dubido do Ministerio de Facenda, nin de intervención municipal, nin da chamada, nin de nada. Simplemente é unha opción que temos e, bueno, como acabo de comentar, eso se comentou, o Ministerio de Facenda puxos en contacto co interventor municipal para trasladar que o Concello de Ortigueira reunía os requisitos para declarar o fin da vixencia do plan de axuste ao abeiro da disposición adicional 108.8 da Lei de Orzamentos Xerais. Esta declaración debe-se comunicar ao Ministerio de Facenda xunto co informe da interventora municipal de seguimento do plan. E reitero que foi o Ministerio de Facenda quen deu as instruccións ao respecto á interventora municipal, e creo que é unha boa oportunidade que debemos aproveitar todos. Agora mesmo este plan non é necesario. E senón pola contra dificulta, como ben dicía a señora Ana Franco, dificulta que a Corporación Municipal poida adoptar medidas beneficiosas para toda a veciñanza, incluso para a promoción da economía local, como aprobar reduccións de impostos, e temos que recordar que en algúns casos estamos no máximo permitido, que non fomos nós os que o puxemos, ao contrario, o puxémonos a que o imposto de construccións, instalacións e obras estivera no 4%, decíamos que 2,5, 2,7, 2,8, pois era máis que suficiente. Ou ata as tasas que temos, alguna tasa por aí que tamén estamos intentando reducir e que non podíamos. Por suposto, saírse do plan de axuste tampouco non quere dicir que volvamos a aquela época na que non había o menor control do gasto. E esa época estaba vostedes en Ana Franco, estaba en esa época. Quero recordarle, porque vostede a mí tamén me recorda cousas, e, bueno, é un tema que nós non chegamos a esta situación porque dixéramos nosotros. Levamos 5 anos intentando saírnos desa situación que se provocou en ese momento. Por parte do Concello, entendo que de toda a corporación, de todos, seguiremos adoptando todas as medidas que sexan posibles para a contención do gasto. Estou convencido de que sairnos do plan de axuste é moi bon para Ortigueira, porque sí que sairemos nos periódicos, señora Isabel Rego, como unha boa noticia. Pero é unha noticia de goberno,
pero donde toda a corporación municipal e todos os compañeiros e compañeiras que estuveron neste concello, na corporación, dende o 2015 en adiante, teñen o seu mérito, sea no goberno ou sea na oposición. O importante é sairnos do plan de axuste e ser un concello cando menos normal. En canto ao período medio de pago, tan pronto se poida ir axustando e iremoslo reducindo ao máximo posible. Temos unha interventora que traballa moito, que ten moita experiencia en ese sentido e que xa se están vendo os resultados moi bons, non? O cal, pois, temos que agradecer o seu traballo. E nada, pola miña parte, nada máis, contento de que nos podemos ser. Eu creo que, no fondo, vostedes tamén todos, non? Porque o mérito non é meu solo, nin dos compañeros de goberno, de toda a corporación, non deste mandato solo, senón do outro tamén, dos dos partidos, ou tres, ou ben, pasamos logo, facemos a votación. Bueno, votos a favor, votos en contra, abstencións. Bueno, pois moitas gracias a todos e esperamos a boa noticia de que non estamos en plan de xusto. A ver. Bueno, pasamos ao seguinte punto, que é o punto de rogos e preguntas, que é a continuación da sesión ordinaria de pleno 5 de maio de 2021. Non sei se quedaba, Isabel, quedaba alguna pregunta que outro día cortamos por... No, perdón. Bueno, no, perdón, cortou usted. Vale, pero xe dou a oportunidade de que... Oh, que suerte. De que unha forma correcta, se pode ser, que nos faiga as preguntas que teña que facer. É unha excepción. No, é que máis ten que contestar vostede. Vale, Estou a espera. pero digolle que se quedou alguna pregunta outro día que non a fai. No, é que antes, da outra vez non fixe ninguna. Contestou a primeira Ortigueira, pero eu non fixe... Empezo por as preguntas. Sí, non, empezo polos rogos e los preguntas. Vale, pois mire, vamos a empezar. Bueno, eu primeiramente quería agradecerle ao concelleiro de servicios que fixo unha proposta de centristas que fixemos moitas veces, que fora limpar o acceso das casas rurales e tamén das pistas municipais. Non dubidaba da xestión deste concelleiro na súa concellería, porque me consta que é traballador. O que pasa que vai ter que traballar moito porque esa concellería estuvo bastante abandonada da mão de Dios desde 2017. Seguirei mandando cuestións que lle interesan aos veciños para que faza vostede o necesario. Tamén, xa que acaban de adxudicar o contrato de limpeza, e volvo a reiterar isto, rógolle que, xa que está adxudicada a contratación do personal, non se faiga como se fixo de outro xeito, e que acudan ás institucións que teñen que acudir donde figuran os demandantes de emprego. Rógolle novamente, señor Muras, que cumpla os acordos plenarios, que non pode usted saltarse a torera todos os acordos plenarios que están aprobados e que están reflexados. Acordos plenarios tan simples como poñere simplemente unha data dun pleno, simplemente con iso. E rógolle que nos facilite toda a documentación, que estamos no noso dereito, e que conte ca oposición, porque volvo a repetir, e hoxe volvo a ser vostede 5, señor Muras, volven a ser nada máis que 5, e non dan as contas. Así que empece, señor Muras, a falar e negociar ca oposición se quere que os veciños e veciñas de Ortigueira non se veñan afectados polas súas decisións. Non teño máis datos. Paso ás preguntas, non? Ou fai os rogos... Non, contigo. Rogos, preguntas. Mire, pregúntame por que ten, habendo dúas palas e un dumper, se utiliza unha empresa privada para facer as tareas que podían facer esa maquinaria. No outro pleno, cando se falou do reconocimiento extrajudicial, vostede non me contestou dúas preguntas, e voulle logo facer a ver se me dá contestado para a próxima. Habendo, e refírome ao importe da factura das luces de Nadal, por importe de 14.599,99. Habendo un ERC, un expediente de contratación, non se entende
que pasou porque se tuvo que levar a reconocimiento extrajudicial. Aproveito a pregunta porque se tuvo que levar a reconocimiento extrajudicial e aproveito tamén a mesma pregunta para basarme nas facturas da reparación da depuradora, que fan un importe de 133.000 euros, que tamén, habendo un expediente de adxudicación, estando as facturas aí conformadas e entradas en plazo, porque non se pagaron con eses RCs que xa estaban. Pregúntame que pensa facer cas canaveiras que vostede sacou da playa de Espasante e que as depositou no polígono industrial e que non hai máis que ver as fotos como están, que a verdade é que unha imaxe nada moi boa porque están xa plantadas aí, non? Para cando o pago de subvencións do sector primario? Por que non se fixo a reclamación do vehículo que causou os daños na ponte de Espasante? Siguiente pregunta referida a ese. Donde está e que pensan facer co aceiro que sacaron desta ponte? Seguinte pregunta. Por que se fai cargo o Concello de dita reparación e unha empresa externa? Por que se substituí o aceiro por o ferro cando sabemos todos que ali non é o lugar máis adecuado para que se poña ferro? No pleno, a señora Franco fala agora, outra pregunta é se comprobaron o estado no que quedou a isla de Mera despois de facer o acondicionamento. Eu teño aquí as fotos, isto menos unha área recreativa, pois parece de todo. Entonces, despois paso ya ao concelleiro de servicios porque ese traballo non está ben feito. Para cando a reparación da pista do Monte Comunal de Loiva? E agora quero que me faiga unha aclaración cando poida sobre un decreto, o 270/2021, no que ese decreto firma o señor Juan Cao como alcalde accidental, o 16/4. O que non entendo eu é que como é alcalde accidental, pero non teño un nombramiento anterior no que esa persoa é alcalde accidental. Fixo algún trámite con costas referente ao estado das casetas en Furnas, en Loiva? Para cando pensa poñer baños e duchas como demandan na zona dos acantilados os veciños de Loiva? Donde está a barredora, señor Muras? Fixo algún tipo de xestión co presidente da Diputación referentes aos terreos das Promor? Para cando o pago da mitad da axuda de emerxencia ás Promor, eses 2.000 euros que faltaban? Cando vai pagar a débeda? E isto transmíteme desde o Concello de Viveiro, Cando pensa pagar o Concello de Ortigueiro as probas de selectividade dos seus alumnos que van facer a Viveiro? Esta chegou aquí hai máis de un ano, no que lle reclamaban. Figuramos, isto foi tratado a semana pasada no pleno de Viveiro, figuramos como morosos, señor Muras. Cando pensan pintar o colexio e acabar a obra de dentro do xinasio que aí van facer en vacacións? Cando pensa dotar os traballadores de faenas? Ten en mente algunha forma o concelleiro de Medio Ambiente de xestionar e mellorar o punto limpo? E non teño máis preguntas. Gracias, señor Rey. Ana, alguna pregunta que quedara? Non, ten un robo. Sí. As preguntas xa as fixemos xa as metemos por escrito, xa están contestadas no pleno pasado. Un robo que, nas visitas que estamos facendo ás parroquias, os veciños fannos as súas demandas e nosotros sempre lles decimos que as meteremos por registro, que é o que estamos facendo. E o robo é que se teñan en conta eses escritos, porque ao final son demandas directas dos veciños que nos fan a nosotros, pero que son necesidades que teñen eles e que rogaríamos que se atenderan como se as fixeran eles directamente. Sí. E algo máis? Non, nada máis. Ben, gracias, Ana.
Muchas gracias. Preguntas, ¿no? Rose primeiro. Rose primeiro, porque leva orden de transcripción así. Sí, sí, non teño problema. Le enseño a foto de Guiso, me dice, le rogamos que coloque aí un espello, despois yo paso a cabo, porque os veciños para salir á rúa, a carretera moi grande. Pues sí, perdón, como te levas bastante, pensei que era tú. Vale, Miguel, pois aquí en iso os veciños me dicen que sería bon tirar aí un espello para poder salir á rúa de unha forma, vamos a decir, que sin peligro, ¿no? Tamén lle rogamos se limpen de maleza, nos lo dicen os veciños de Luama, dende a playa hasta casi chegar ao lavadero, pois aí hai moitísima maleza de unhas fincas e tal, ou hai que decirle aos donos que a limpen ou tal, porque dicen que aí hai de todo tipo de bichería, e me dicen incluso que o lavadero, pois, que está en unhas condicións, pois, francamente mellorables, ¿no? Os veciños de Luama, pois, están un pouquinho preocupados por este tema, ¿no? Porque hai jabalís, camadas, bueno, que parece ser que eso é así, ¿no? Ruegos non teño máis, que llevo as preguntas. Eu tamén levaba a pregunta, bueno, parecida pregunta, por que están paradas as retroexcavadoras e o dun pernovo, aquel que nos trouxera a Xunta de Galicia? Segunda pregunta que ten que ver con esta, temos personal cualificado para poder manexar estas máquinas? Porque se non temos personal cualificado para manexar estas máquinas, pois normal que estén paradas, claro. Pero bueno, deberíamos de ter o personal antes de ter as máquinas. Paradas non están, O máis razonable, non? Paradas non están. Paradas non están. Bueno, a mí me comenta. O personal sí que vai cualificado. Vale, entonces xa me comentaron as dúas preguntas. Logo espero que me digan quenes son, vale? Porque a xente que mo dice é xente que está no concello. Por tanto, pues non o sei. Terceira pregunta, lles enseño, esta é a foto do local, antigo hospital, onde traballa a escola de gaitas e tal, non? Entonces, lle pedimos que a ver se pode adecentar isto un pouco, non? Que non dá moi boa imagen e é francamente mellorable. A cuarta pregunta, cando empregaremos carteles do Concello de Ortigueira con publicidade do noso comercio e que sean axeitadas? Isto é o que estamos tendo de cartel, non sei se o ve, señor alcalde, temos dous, un en Espasante e outro aquí en Cuiña, os dous están igual, están en blanco. Home, entendo que tampouco creo que valga tanto, non? Falar con ACO e mirar que imagen podería vir aí, non? E de alguna maneira, pois, poñer algo. Home, a mellor imagen isto, señor alcalde, non sei que cree vostede, pero a mí me parece que é francamente mellorable. A quinta pregunta, por que temos neste estado tan lamentable a de Besana? Vou enseñar algunhas fotos porque non é o mellor. Aí ten vostede como está dentro da de Besana, por fora, polos lados e por aledaños. Temos aquí moitísimas, aos veciños lles dá un pouco de vergonza que este en estas condicións. A ver se podemos amañar algunha destas cuestións. Esta pregunta, cando se iniciará a demolición de esta vivienda? Tan Cancelo, non sei se se ve, me imagino que sí, está pegada a outra casa, entonces os veciños pois teñen medo pois que se lles caiga encima e demais. Meteron por registro no ano 17 unha solicitude, despois já paso, contestenlle ou falen con eles, porque me dicen que non saben nada deste asunto, isto é como está por dentro, entón sería bueno pois que lles contestáramos e tamén sería bon que lles amañáramos o problema. Esa sería a sexta pregunta. Sétima pregunta, cando se arreglará o firme da Pereira? Aquí temos, está nestas condicións, xa saleu aquí, creo que a trouxera Ana, me siguen dicindo os veciños que isto non se amaña e que cada vez está en peores condicións. Sería bon tamén que amañáramos esta situación. Octava,
genéricamente me dicen moitos veciños de moitas parroquias que as condicións de maleza e demais nas carreteras é impracticable. Les vou enseñar unha. Esta é a que está en San Adrián. Ben, aí é a que vai de Pereira a Pena do Vilar, non? Se ve aí perfectamente a maleza, non? Entonces, pois tamén, lle diría pois que a ver se podemos ir pouco a pouco eliminando esta maleza. A pregunta número 9 ten que ver tamén con, lle puxen un exemplo do mantenimiento de sitios emblemáticos do noso concello e que agora ven o turismo e que sería bon que estuveran, pois vamos a decir que máis ou menos en condicións, non? Cando faremos mantenimiento destas instalacións, estas están en San Adrián, son do Pozo do Inferno, ven aí como está todo. Entón, claro, se nosotros estamos dicindo que somos un concello turístico e os nosos emblemas pois están feitos un desastre, pois como comprenderá, pois non é o mellor reclamo, non? A 10ª pregunta ten que ver cos centros sociais. Les vou enseñar un, que é o de San Adrián. En estas condicións está o de San Adrián. Este é un edificio relativamente novo. Eu lle digo isto porque, vamos a ver, se isto empeza a ter problemas, se os seguros non facemos algún mantenimiento, pois se van a dar de copas. E se pasa aí algo, van a dicir, oiga, que ustedes non fixeron mantenimiento de nada. Aquí igual non hai seguro, non? Moi ben. Se o rego sempre está al quite, non? Ben. Les enseño en que condicións está, caendo todo, non? Isto incluso está peligroso para os cativos. Ali hai pandereta e hai cousas que están se facendo deste local. Está moi peligroso. Bueno, aí ven como se está o estado de mantenimento deste. Pero podíamos extrapolar a outros que tamén están nestas condicións. Antes víamos o da Devesa. A pregunta número 11, por que cree vostede que o Lago das Pontes acaba de ter bandeira azul e as 5 que tiñamos no Concello de Ortigueira este ano tampouco fomos agraciados con ninguna? O Lago das Pontes, sabido é que é un lago artificial que se creou da nada e o señor, pois aí das Pontes, pois conseguiu unha bandeira azul. Eu o que non me explico é que como un concello turístico como o noso ten 5 bandeiras azules, pérdeas todas. E estes homes que acaban de inventarse un lago teñen unha bandeira azul, a mí que me expliquen, porque o señor Muras eu non mo entendo. E por último, a última pregunta que teño para vostede é cando van a cobrar os nosos deportistas, acórdese vostede que tuvemos un acto aquí no tal, e se lles deron unhas becas e a día de hoxe ainda non cobraron ningún peso. Por lo tanto, por favor, me gustaría que se lles pagara, porque antes de que cheguen a etapa senior de maiores de 65 sería bueno que cobraran. Muchas gracias, señor alcalde. Ben, non sei se hai alguma pregunta máis. E por mi parte, non. Bueno, pois, por a nosa parte, pois, o que miraremos é de dar atención a esas demandas e das preguntas e aos robos. E, bueno, agora entrou personal, acaba de entrar personal estes días, non personas. Hasta ahora o personal que había no Concello era bastante escaso. Tamén ven a temporada de limpieza de pistas e de obras e o Concello, como saben, é un Concello moi grande e o personal non nos sobra, desde o acaba de decir antes, con o tema das máquinas. E, bueno, iremos pouquinho a pouco, pero, bueno, tendendo sempre as necesidades de todos. E nada, por a nosa parte, pois agradecerlles este traballo, porque, bueno, por parte da oposición trátase de eso, de traer necesidades dos veciños e nos darlle solución a esas necesidades. E parece-nos ben, non nos parece mal, ao contrario, para nós é un traballo positivo. E, moitas gracias polo tema do plan de axuste, que creo que é unha boa cousa para todos. E nada, seguir traballando para o Concello aquí. Moitas gracias e boas tardes a todos.